Bueno, boas tardes de todos, a todas, boas tardes de novo. Vamos comezar a última sesión deste día. Xa sei que todos estamos un pouco cansados, pero, bueno, creo que é interesante contar aquí con Xerardo Couto. Quero facer unha breve presentación introdutoria, e é que eu tive a sorte de coñecer a Xerardo telefónicamente fai un mes e medio, que foi cando o convidei. Realmente, cando me puxen a chamar aos profesionais da traducción e da dobraxe, da dirección para a dobraxe, que ian asistir a este congreso, pois eu non coñecía a persoa de Xerardo Couto, que teño aquí á miña dereita. E realmente os outros que sí coñecía, como son Alfonso Baliño e Luís Iglesia, pero convidache, aparte, dixeronme un nome que era Xerri. Dice, convidache a Xerri, e tal, dice, non, é que non o coñezo, dice, pois, é que lle vai encantar, chamo, porque realmente está moi involucrado, pois, neste ámbito, no ámbito da traducción, no ámbito da dobraxe, no ámbito do galego. Entón, pois, bueno, un compañeiro, pois, pasoume o seu teléfono, e contactei, non é a verdade que unha maravilla desde ese momento, non? Hai 20 anos que está dobrando e dirixindo nun estudio, pois, agora últimamente no Estudio 21 da Coruña. Dobra, traduce, axusta os guións, é director de dobraxe, que é a ocupación que últimamente máis tempo lle leva, non? É licenciado en Filoloxía Inglesa pola Universidade da Coruña e tiven a sorte tamén de ler un dos artigos, leva 3 artigos escritos, un é o legado de Fodor, que vos recomendo encarecidamente, outra é a traducción dos termos culturais en Annie Hall, e o terceiro, que aínda non está publicado, que se chama... Pois non sei o título. Vai sobre... É un estudio sobre dúas versións do Mercader de Venecia. Dúas versións fílmicas, pero non me acordo agora do título. Pois, bueno, moitas gracias por telo aquí. E, bueno, xa sin máis, pois empezamos así ca charla, que vai falar da narratividade, un posible erro entre a teoría e a práctica. Bueno, moitas grazas. Para min é un placer estar aquí. Espero que non vos aburra estas liñas que vou ler. O título fai referencia a que creo que desde a práctica os dobradores podíamos pasar 50 anos máis sen ter ningún contacto coa teoría, porque estivemos ata agora así, porque todos os procesos de traducción e todas as decisións que tomamos converxen nun punto que é a narratividade, non? A narratividade da película como texto de ficción audiovisual. Creo que esa narratividade informa tanto a práctica que debería informar tamén a teoría. Por iso creo que pode ser un elo que unha cadea entre a teoría e a práctica. Os dobradores adoitamos pensar na dobraxe únicamente como algo relacionado coa interpretación. Para nós é unha especialización dentro do noso traballo como actores. E así esquecemos que a dobraxe é, ante todo, un tipo de traducción. Se dobramos é basicamente para que o espectador lle chegue o texto traducido a través das nosas voces. Pero os teóricos da traducción audiovisual tamén esquecen algo, e é que precisamente o texto da película só chega ao espectador a través da interpretación dos actores. Só mediante un texto narrativo coherente e ben interpretado polos actores se vai conseguir o que en narrativa se chama a suspensión da incredulidade e o espectador aceptará a película como se fora un produto da súa lingua. Imos falar dun determinado tipo de textos de ficción que son as películas, pero sería interesante salientar que o fenómeno narrativo vai máis alá dos textos de ficción. É algo innegable que durante moito tempo, mesmo décadas, a práctica, como dixen antes, a práctica da dobraxe, a reflexión teórica, seguiron camiños paralelos, sen encontrarse salvo contadísimas excepcións. A pregunta que cabería facerse é como ocorreu isto. Por que non se xeneraron instrumentos teóricos que se pudesen usar na práctica? Poida que se deba a que non se pode falar sensu estricto da teoría no ámbito da traducción, según di Roberto Mayoral,
senón máis ben dunha tecnoloxía que se sustenta en determinadas ciencias humanas, do mesmo xeito que a medicina é unha tecnoloxía que se sustenta en determinadas ciencias como a física, a química, a biología. Se tivésemos que seguir a Roberto Mayoral neste itinerario epistemolóxico, teríamos que asumir que a teoría da dobraxe viría a ser máis ben o conxunto de xeralizacións que sobre a forma de traducir establecen os traductores e que toma a forma de guías, normas ou consellos e que serve para aplicar solucións idóneas sen ter que repetir innumerables veces os mesmos procesos de razoamento para a resolución de problemas e a execución de tarefas. É dicir, viríamos a estar de acordo en certo sentido con George Steiner cando afirma que non ten sentido falar de teoría na traducción senón máis ben de descripcións razoadas do proceso. Desde unha perspectiva profesional, observamos que hai moitos traballos e publicacións dedicadas a un estudo descriptivo da dobraxe. Pero nós vivimos nun mundo prescriptivista. Precisamos normas. Temos que solucionar os problemas que se nos presentan. En este sentido, podemos decir que as publicacións que nos resultan máis interesantes son as que nos aportan solucións. A mí, por exemplo, interesarme as de Jaume Varela sobre a cohesión textual ou as de Caramitroglou sobre as normas de traducción en termos culturais. En xeral, todas aquelas que nos achegan solucións que se poden usar na práctica. Por suposto, os estudos de traducción son interesantes, son moito máis que elaboracións teóricas e moitas veces conceptos que se aprenden dos teóricos, como invisibilidade, domesticación, vulnerabilidade, as normas de tutoría, os sistemas de zoar, etc., axudan no traballo cotidiano. Pero o que sí que hai que soñar agora é que se case sempre estivemos camiñando en paralelo foi porque nos centrábamos na narración, na historia que contaba a película. O narrativo informa todas as decisións que tomamos no reparto, todas as decisións que tomamos na película, como se fai o reparto, se hai que facer un ambiente, se hai que dobrar as cancións, se hai que ler un determinado letreiro ou non, etc. Ata o punto, eu creo que incluso mesmo a sincronía se subordina ao elemento narrativo na traducción. Xunto con este rasgo de subordinación derivado da componente audiovisual, hai un rasgo do que se falou pola mañán aquí, que se deriva do mesmo proceso e é o que destacan, entre outros, de la Bastita, Patrick Zabalbay-Ascoa, Lourdes Lorenzo, etc. E é que unha das características diferenciais deste tipo de traducción audiovisual é que o resultado final non é responsabilidade exclusiva do traductor, senón que depende de outros axentes, axustadores, directores de dobraxe, actores, etc., que influen directamente sobre o texto. Sen dúbida, desde o punto de vista da recepción do texto audiovisual, a traducción é a última versión que lle chega ao espectador. E este non sabe dos cambios que sufriu a traducción durante todo o proceso. Precisamente por este motivo, é interesante a proposta de Patrick Zabalbay-Ascoa de considerar tradutor a todo o que interveña nun sentido lato, evidentemente. Tradutor, todo o que interveña na elaboración dunha traducción e que sexa responsable da versión final do mesmo. Esta reflexión é moi interesante, porque desde esta perspectiva poderíamos, en sentido lato, considerar traductores tamén non só os traductores en senso estricto e os actores, axustadores, directores, senón tamén a xentes como os lingüistas ou mesmo responsables dunha televisión determinada que toman decisións traductoras, como, por exemplo, escoller un determinado título dunha película. Por exemplo, por exemplo, vemos a película Quills, que non sei se está doblada a galego, creo que non, a Major, a produtora, tomou a decisión de non traducir o título. E Quills son as plumas estas de ave que se usaban para escribir, é dunha película que trata da paixón do Marqués de Sade por escribir. O meten na cadea e o señor chega a escribir con sangue porque o quere escribir. Todo o eixo narrativo da película se basea nas plumas coas que escribe o Marqués de Sade. Se quitamos se non traducimos o título da película, se o deixamos no original, estamos tomando unha decisión traductora. En xeral, o tradutor é moi consciente de que o seu traballo vai ser xulgado ao longo de todo o proceso por cada xente que interveña no mesmo. Así que é un traballo difícil, suxeito á avaliación de moitas persoas, ás veces mesmo inxustamente. E agora, cos novos medios de emisión, dase incluso o que Díaz Cintas chama a vulnerabilidade do tradutor. Se cadra por esta vulnerabilidade, os tradutores tenderán a facer que a traducción sexa fluida e mesmo invisible. Por iso, un tradutor situado normalmente entre as coordenadas de estranxeirización ou domesticación terá unha propensión a tirar case sempre cara a esta última, cara a domesticación, para pasar desapercibido e conseguir a invisibilidade. Decía Schleiermacher
Slamaja, no seu archicitado ensaio sobre as diferentes maneiras de traducir, que basicamente só hai, bueno, dicía, basicamente hai dúas maneiras, ou achegarnos ao texto, achegar a lingua de chegada ao texto de partida, ou viceversa. Pois ben, eu xuraría que a tendencia que se segue en Galicia normalmente é a domesticación. Unha tendencia que se critica hoxe moito nos países anglosaxóns. Por exemplo, Benuti fala da complacencia nas relacións angloamericanas cos outros culturais, que é imperialista no estranxeiro e xenófoba en casa. Pero esa crítica non se pode trasladar aquí sen máis, xa que o galego non está nunha posición dominante como o inglés, senón todo o contrario. Así que, quizáis, a domesticación debe xogar aquí un papel importante, sen dúbida, pero diría que incluso esta postura debe ser matizada polo elemento narrativo. De outro xeito, a historia padecerá irremisiblemente. Un exemplo dos límites da domesticación podería ser o de Plats Bruts. Plats Bruts era unha serie catalana de moito éxito que se tomou a decisión por parte dun responsable da televisión de que alguén externo o lingüista, o asustador, o director, etc., domesticase os textos. Todas, en Plats Bruts era unha serie catalana, estaba inzada de termos culturais catalanes. O que fixeron foron adaptalos todos ao galego. O sea, todos os antropónimos, topónimos, cosas de arte, deporte, etc. E, ademais, ao ser un texto audiovisual, aparecía a Plaza de San Jaume, Sergio, xogador do Barça, etc. A traducción, pois, non era fácil. A traslación do humor baseado nesas referencias tampouco. A decisión de domesticar a serie era certamente discutible, non? Como se comprobou ao chegar ao capítulo 33. O capítulo 33 da serie, o protagonista acudía a unha feira das comunidades en Madrid e ia vestido con espardeñas, barretina e señera, porque tiña que representar a Cataluña. Era tal a información visual que resultaba casi imposible disfrazala e domesticala. Era tal a contradición entre o texto e a imaxe que ese capítulo nunca se chegou a emitir. Creo sinceramente que o espectador tería asumido perfectamente as referencias catalanas do mesmo xeito que asume as anglosaxonas todos os días e non as cambia. E así nunca se chegaría a esa contradición entre a imaxe e o texto dobrado. Imaxe e texto están interrelacionados, está claro, por iso unha das grandes achegas de Chamo Varela, como dixen antes, estender o concepto de cohesión e coherencia tamén ao campo visual. Se un texto non contradía a imaxe non pasa nada, pero se de repente a imaxe contradía o texto, o traductor será visible vulnerable. E podía poñer dous exemplos que non vou poñer agora para non agobiarvos. A importancia da cohesión pódese comprobar facilmente nun recurso narrativo que se estuda na escritura de guións cinematográficos que chama Sánchez Escalonilla Anticipación e Cumprimento. Segundo este autor, a anticipación é unha énfase do guionista sobre un obxecto, personaxe ou acción, sexa a través do diálogo ou da imaxe, que posteriormente adquire un sentido nese segundo momento. E nese segundo momento chamase cumprimento. Isto vemos todos os días nos estudios de dobraxe e vese todos os días nas películas que se emiten en todos os canais. Por exemplo, a anticipación en un capítulo de House se vía outro día unha anticipación de obxecto, se vía un rapaz que tiña problemas de autismo e dibuxaba unha especie de vermes. Eses vermes aparecían ao principio, aparecían cando estaba a crise do capítulo pola mitade e ao final eses vermes tiñan que ver coa resolución do caso que tiña o rapaz, non? Ou, por exemplo, en series como Road to Avonlea, que se ve que se describe unha persoa dunha determinada maneira ao principio e en dous sucesivos momentos e no final tamén. Iso dalle coherencia ao texto. Como vemos con estes exemplos deslavazados, a narratividade é o cerne da dobraxe, está presente en todo, incluso no labor dos actores. Os dobradores, en efecto, son o medio a través do cal chega o elemento verbal ao espectador. Adoitamos pensar na dobraxe falando de textos e imaxes, referímonos continuamente á súa interacción, pero en realidade, se non falamos de como executan os actores a súa parte, non estamos falando en puridade de traducción audiovisual, máis ben estamos falando dunha traducción lecto-visual. Os dobradores son o último elo da cadea narrativa e a súa responsabilidade é a de interpretar o texto de tal maneira que o pacto previo que establecen o emisor e o espectador funcione e este non note a dobraxe e se mergulle na historia que conta a película.
En termos narrativos, xa dixen antes, o dobrador correspóndelle o que Coleridge acuñou como a suspension of disbelief, é dicir, a suspensión da incredulidade. Noutras palabras, o efecto realidade do que se fala, non? Polo que a audiencia acepta esa ficción que lle propoñen. E isto conséguese a través da sincronía. E hai que salientar que hoxe a sincronía considerarse desde un punto de vista mecánico e reduccionista, porque na traducción audiovisual a parte audio do adxetivo foi, eu creo, desatendida. Tradicionalmente, o tipo de sincronía que se consideraba máis importante era a sincronía fonética. Aparentemente, esa posición de privilexio virou cara unha nova sincronía que se denomina isocronía. E moitos dos problemas da sincronía fonética veñen do feito de que, históricamente, esta sincronía foi identificada coa sincronía fonémica. Cada vez que un autor calquera falaba de sincronía fonética pensaba sempre nunha sincronización feita fonema a fonema con caixe de bilabiais, labiodentais, vogais abertas, etc. Mesmo algúns autores, como Isván Fodor ou Thomas Rowe, estableceron certos sistemas de transcripción para axudar no proceso da dobraxe que, ata onde eu sei, xamais foron utilizados. Incluso paga a pena dicir que nun dos últimos panexíricos, a obra de Fodor, de Robert Paquin, o mesmo autor que gaba o libro do húngaro nega, non obstante, que o sistema de notación de Fodor teña algún valor. Non é de extrañar, pois non hai unha correspondencia exacta entre as diferentes linguas. Quero dicir, algúns dos rasgos que aparecen nos símbolos de Fodor como vogais redondeadas, non redondeadas, cantidade vocálica, etc., non son pertinentes, non son relevantes no sistema galego. Neste mesmo sentido, Olivier Gory tamén critica o sistema de notación de Fodor, dicindo que a investigación empírica demostra que as consoantes bilabiais, por seren as que requiren o cerre completo da boca, son as únicas que os traductores teñen en consideración. Agora ben, se non hai unha correspondencia exacta entre os distintos sistemas fonémicos e equiparamos fonética con fonémica, está claro por que motivo a sincronía fonética perdeu importancia dentro do estudo da sincronización. Ademais, como todos sabemos, a fonética é algo máis que fonemas. Trata non só cos segmentos da fala, son tamén cos fenómenos suprasegmentais. Noutras palabras, aínda que a entoación é considerada como unha parte da fonética suprasegmental, en canto se fai realidade e se executa na fala, se converte nunha realidade fonética mesurable, non medible. Cando alguén di unha frase, os grupos de entoación son medibles, porque a entoación son as variacións físicas da frecuencia fundamental. É dicir, son unha realidade fonética. De feito, estender o campo tradicional da fonética e entoación podría ser un camiño para darlle un novo valor á sincronía fonética. Unha autora chinesa que estudou a dobraxe a traducción da dobraxe entre o chinés e o inglés, sendo o chinés unha lingua tonal, ela non podía apoiar, unha autora chinesa chamada Yan Li, sendo o chinés unha lingua tonal, ela non podía apoiarse nos sistemas tradicionais de notación de Fodor, Rowe. Ela, en cambio, recorreu os grupos de entoación, comunidade de traducción. Li dicía que a dobraxe como xénero especial de traducción falada non se podía permitir ignorar a instrumentalidade da prosodia no proceso de traducción. En resumo, ela pensaba que os recursos de entoación, como as pausas, o acento, a duración, os grupos de entoación, axudan a voz dobrada que encaixe coa mensaxe visual do filme. O sea, o tono, o modo, a linguaxe non verbal, o énfasis no discurso, etc. O certo é que, malia a posición de Li na literatura audiovisual, a maioría dos autores consideran a sincronía fonética simplemente como unha cuestión de labios, como lip sync, ou unha sincronía fonémica. Deste xeito, é natural, como dixen, que esta sincronía perde importancia. E como perde importancia, como resultado diso, un novo tipo de sincronía, a isocronía, ocupou o seu lugar de preeminencia. Segundo Jaume Varela, que é unha sobranceira figura na dobraxe, a isocronía significa que o texto traducido, ou no caso de postsincronización, ou o texto de partida no caso da dobraxe, debe cadrar exactamente no tempo que media entre que o actor da pantalla abre a boca para dicir as liñas do texto de partida e o instante en que pecha a boca. Hoxe en día, algúns autores consideran que a isocronía é o tipo máis importante de sincronía, pensando que o denominado efecto realidade, ou narrativamente falando a suspensión da incredulidade, está baseado neste tipo de entoación. Con todo, aínda que é certo que un actor que fala na pantalla cando ten a boca pechada crea unha certa suspensión de incredulidade no espectador, tamén é certo que se reducen os problemas de sincronía a contar sílabas, como se dicía pola mañá, a escandir sílabas como nun poema, ou a contar sílabas nunha frase, estamos vendo a sincronía dun xeito moi mecánico. Nós non cremos que a isocronía sexa o sincronismo máis importante. Ao contrario,
O texto de partida e o texto de chegada non teñen que ser necesariamente de igual extensión, incluso despois do axuste, non teñen por que ser de igual extensión. Hai unha chea de símbolos usados na adaptación de películas dirixidos a resolver os diferentes problemas que se poden atopar cando hai textos de diferente extensión na dobraxe, aínda que debo dicir que en Galicia prácticamente non se usan. Por exemplo, A, comezar a falar antes que o actor da pantalla, S, saltar unha pausa entre dúas frases, B, cando o actor está de costas, ou SB, cando oímos a voz do actor pero non o vemos, on, off, etc. Hai moitos máis símbolos, pero estes son só para ilustrar os xeitos diferentes de superar as dificultades no axuste dos textos. Hoxe, os novos medios técnicos cos que contamos son moi útiles, non? A dobraxe está computerizada e úsanse programas como Nero ou Pro Tools para gravar o son nos estudios de dobraxe. E as frases pódense mover nos fotogramas á dereita ou á esquerda, facilitando as cousas na adaptación dos textos. Pero neste punto hai que deixar clara unha cousa. O sea, pódese mover unha frase, pero se non se respecta a mesma entoación do original, o texto de chegada non valerá. Non nos extraña que axustadores profesionais, como falei antes, Trifol, Gelavera ou Ledesma, digan que para ver se o texto de chegada encaixa, eles len en alto as frases ao mesmo tempo que oen a voz original, empezando a falar xusto cando o actor da pantalla comeza, seguindo o mesmo ritmo e intentando reproducir a mesma entoación que usaría o actor de dobraxe. O que hai que salientar aquí é que para ver se as frases encaixan, usan recursos entoativos. Está claro que compre unha entoación axitada para medir a extensión dun determinado texto. Un non debe subestimar o valor da prosodia. Roman Jacobson refire un experimento levado a cabo por un discípulo de Stanislavski, no cal un actor tiña que interpretar 40 mensaxes diferentes cunha expresión rusa que non vou dicir aquí, Segonia Becheron ou algo así, e despois a audiencia tiña que recoñecer as diferentes mensaxes a través da entoación. Jacobson repetiu o mesmo experimento con 50 mensaxes e a maioría delas foron descifradas correctamente pola audiencia. A entoación está detrás de todo o proceso da dobraxe. Incluso se falamos do outro tipo de sincronía, a sincronía cinética. Esta sincronía que se deriva da sincronía de caracterización de Fodor. Esta considerouse simplemente como a correspondencia entre os movimentos da pantalla e o texto dobrado. E neste enfoque tan reducionista, a sincronía cinética sería perfectamente prescindible. En realidade, a famosa clasificación tripartita da sincronía non tería sentido. Abondaría con dicir que o código verbal non debe contradicir o código visual e punto. A sincronía cinética, entendida neste xeito tan limitado, ten sido explicada moitas veces co mesmo bello exemplo. Unha cabeza que acena mostrando aprobación non debe ser dobrada cun texto que exprese negación. E así, por exemplo, Chaume di que un cap que es mou horizontalment mostrando el signe de la negació non pot anar acompañat per un sí afirmativo. Este é un exemplo que din moitos autores. De la Bastita tamén di que diferentes culturas usan xestos distintos para acompañar as palabras sí ou non. Claro. En fin, ata que punto é inútil a sincronía cinética entendida así, podes ilustrar co efeito de que ese mesmo gastado exemplo aparece unha e outra vez na literatura a traducción audiovisual. Por outra banda, tampouco podemos aceptar a declaración de Fodor de que unha secuencia perfecta de son na lingua de chegada só se poida acadar se os actores de dobraxe imitan exactamente os mesmos xestos que o original, porque este mimetismo sería innecesario e impracticable. Con todo, unha vez máis podemos dicir que a sincronía cinética pode adquirir un novo valor se se ve desde a perspectiva da entoación. Máis alá da posible contradición entre as palabras e a imaxe, hai un principio que vemos acotío na dobraxe e que podríamos expresar así, é dicir, toda expresión implica un movimento. Luiken destaca o feito de que os movimentos corporais, os asentimentos coa cabeza, os levantamentos de cellas ou os xestos sempre coinciden coa expresión de sílabas acentuadas. Seguindo este razoamento, se mantemos a sincronía das sílabas acentuadas, deses núcleos dos grupos de entoación, estamos mantendo a sincronía cinética ao mesmo tempo. Noutras palabras, estamos respetando tamén a verdadeira sincronía cinética da entoación. A correspondencia entre xestos e prosodia foi salientada por outros autores como Herbst, Bollinger e Rowe, entre outros. O caso é que todo profesional da dobraxe sabe que é verdade. E esta sería unha maneira de atribuirlle importancia a este tipo de sincronía, que de outro xeito queda relegada a convertirse nun tipo pintoresco de sincronización sen valor engadido. De feito, as orixes da sincronía cinética remontanse á denominada sincronía de caracterización de Fodor. Por iso, en certo sentido, unha nova lectura é posible a partir deste enfoque. Como dixo Fodor, aínda falta un estudo extenso da conexión entre o discurso falado e a xesticulación corporal, e encher ese valeiro
sería de capital importancia desde o punto de vista da sincronización. Esta cita feime pensar que se cadra debíamos recuperar o vello termo de sincronía de caracterización en vez de falarmos de sincronía cinética, porque a sincronía de caracterización ten que ver con esas formas narrativas que coñecemos como películas, mestura poética e lingüística, porque o texto oído polo espectador está estruturado pola sincronía, mentres que a sincronía cinética, tal como se entende hoxe, parece simplemente un recurso mecánico para manter unha triloxía epistemolóxicamente atractiva. E acabo con este gran coñazo. Quero dicir, o que quería dicir é que o que dixen ao principio, a narratividade informa toda a práctica, todas as decisións que tomamos a práctica e debería informar tamén todos os principios que se elaboren desta teoría. E nada máis. Ben, a min gustaríame dar as grazas de novo realmente por este percorrido teórico e práctico da traducción audiovisual. Quero dicir, desde Luikin, Zabal de Ascoa, Chaume, Fodor, Jean Lee... Ben, eu creo que pasaron casi todos os teóricos. Non sei se quedou algún... Queda. Pero poucos, Queda Yves Gambier, Agost... Non sei se queda algún máis teórico deste ámbito, o sea que moi ben, vamos, que moi ben polo menos polo que a mí respecta, vamos. Abrimos agora unha quenda de preguntas para que fagades as preguntas que estimedes oportunas. Sei que é difícil preguntar neste caso, verdad? Non, por favor, pregunta. Estiven a piques de poñer exemplos, pero estaba tan nervioso que non puxen, quero dicir, sinto, porque con os exemplos ao mellor podría ser un pouco máis lixeiro este rebumbio que vos lancei, porque tiña algúns exemplos. Ben, a min hai algo que, bueno, devo lanzar unha primeira pregunta. Bueno, é unha pregunta que ten que ver realmente coa dobraxe, obviamente coa traducción para a dobraxe. Sei que lle interesa ao alumnado, non? Gustaríame que explicases, para que lle quede un pouco claro, a parte da versión que eu lle dei, pois a diferencia, non, entre adlib, ambiente, pausa, e iso todo que teña que ver coa narratividade, coa narratividade da obra, coa narratividade da traducción, do guión. Porque sí é importante, obviamente. Bueno, nós en Galicia decimos o que nós lle chamamos adlibs, que ven da expresión ad libitum, como é evidente, no resto do Estado chamanlle xestos. Para o resto, non somos así, somos diferentes. Para o resto, un ambiente é unha cousa que se fai ad libitum, que se fai, a vontade, non? E está o xesto. O xesto é o adlib. E o ambiente é unha cousa que non que se fai cando varias persoas falan a vez ou están actuando a vez nunha película e que pode ter que ver, pode ter unha función narrativa ou non. Quero dicir, hai ambientes nos que convén dicir determinadas frases e xa veñen no guión original unha serie de indicacións para hai que ir por aquí. Hai ambientes que quedan do soundtrack porque son absolutamente irrelevantes e hai ambientes que se pode inventar todo o que queiras e hai ambientes nos que tes que ter cuidado co texto que metes porque se das algunha pista vas a revelar cousas que veñen despois. E hai, por exemplo, ambientes que son relevantes co texto, con unhas cuantas frases que teñan que ver. Ambientes irrelevantes con frases neutras que non molesten, que non se interpoñan, que non dean pistas. A veces dicen, non digas iso porque senón estás revelando unha cousa que vai acontecer máis tarde que a xente non ten por que saberlo. Por iso eu creo que está ben que chamemos ambientes e non adlibs, ou ad libitum como se chama no resto, porque non son ad libitum. Hai algúns que son ad libitum, pero outros que teñen que seguir unhas pautas para acomodarse dentro da narrativa.
Iso. Bueno, eu sigo preguntando, porque a verdade é que teño moitísimas preguntas. Mira, hai unha cousa que me chamou a atención, que dixe... Poden dicir moitas tonterías, non sei. Non, pero se chamou a atención de xeito positivo, non? É unha cousa importantísima que é que a traducción para a dobraxe, non? Bueno, a verdade é que casi podemos dicir que a traducción para este ámbito o que son as palabras sobran, non? Realmente a importancia, non, radica na imaxe, o sea, é o conxunto todo, non? Por iso, o do ámbito da xesticulación corporal, que realmente é unha cousa importantísima a hora de coller un guión para a dobraxe. Quer dizer, se un actor de dobraxe fai isto, en galego é máis ou menos, en español será máis ou menos. Quer dizer, independentemente do que diga na lingua inglesa, francesa, chinesa ou xaponesa, non? Entón, esa importancia da xesticulación, pois sí que me gustaría que incidises un pouco máis nela. Bueno, o código visual non pode negar o código urbano. Había outro día unha película que tiñamos que estaba para facer en castelán e que se fixo, e falaban dunha escola de yoga, e despois un dos personaxes dicía, eran unhas rapazas, dicía, alégrome de que todos eses anos de can, literalmente, todos eses anos de can cara abaixo se converteran nunha profesión. E claro, o traductor debeu entrar en pánico ou algo así, dixo can cara abaixo, e entón traduciu outra frase, alégrome de que te portaras, bueno, era en castellano, me alegro de que te hayas portado tamén con esa chica. E claro, despois de dicir isto, inmediatamente a rapaza se colocaba a 4 patas e co cu en pompa, facendo a postura de yoga do can cara abaixo. Me explico? Entón, claro, inda que non saibas nada, se de repente dices, me alegro que te has portado ben con esa chica, e ves que a tía se coloca así, non pode ser, claro. E entón, claro, o que faz, gracias a Dios, temos internet, ya vas a internet e pum, aparece, bueno, ademais en canto lle das, downward dog, plus, alguna postura de yoga, e tal, claro. Entón, por iso digo, os dobradores estragamos moitas cousas, pero tamén ás veces, porque é un traballo colectivo. Tamén outra vez había un cambio que fixemos porque había que facelo, pero que non se notaría. Se non chegamos a facelo, non se notaría, porque eran un vigilantes da praia, estaba un vigilante xogando, e lle di Mitch, pero dixeches que sempre perdías o póker, e dicía o tío en original, o póker sí, pero non o Texas Hold'em, que é un póker descoberto, que xogan moitos americanos e tal, e outro autor dixo, Texas Hold'em. Entón dixo, pensei que sempre perdías o póker en Texas, non aquí. Entón, bueno, vamos a dicir, sí, pero non o do póker descoberto. Entón, vas, entendes, sempre que a imaxe non entre en contradición co texto, non hai ningún problema. Cando entra en contradición é cando hai os problemas, non? E iso. Alguna pregunta tendes por aí? Ben, pois eu fago outra, que é unha das miñas teimas que teño, é que a importancia do ritmo. Eu creo que cando unha persoa colle un guión, non, para a dobraxe, obviamente tamén un guión literario, non? O ritmo é importantísimo en calquera tipo de traducción, aínda que sexa da instrucción dunha lavadora. O ritmo é importante. Pero eu creo que no ámbito da dobraxe adquire unha importancia capital, non? Ou igual que na traducción literaria, non? Repito. Ritmo ten que levar, porque é un texto escrito para ser falado, e para ser falado como se fora unha representación da oralidade, e, sin embargo, está preparado para ser falado, non ten esas dúas cousas. Se non ten un ritmo determinado, vas tropezar e valo notar, non? E ese cadra é aí onde entra, ao mellor, ás veces, chega a entrar o actor que di, isto non cada. Entón, decataste de que sí, de que algo se nos pasou a todos no proceso e ten que ter ritmo, non? Pero creo que ten que ver coa oralidade, cun registro que sexa natural, dun texto que está escrito pero é para ser falado, e ten que ver tamén creo que, bueno, como de sempre, con actuación, porque
ao fin e ao cabo, o espectador o recibe así, non recibe todo en bloques, senón que o recibe con determinados ritmos, non? Hai outra pregunta máis que teño. Bueno, eu xa por miña parte para rematar. Bueno, nos anos 50, nos comezos do cine aquí nas televisións, dicíase que os directores de dobraxe realmente unha grande maioría sabían inglés. Eu creo que a día de hoxe temos a sorte, polo que eu sei, de contar cun dos poucos directores de dobraxe en Galicia que sabe inglés, que iso tamén é unha das cousas que hai que ter en conta, por iso el vai ao texto orixe e a lingua orixe, non? Quer dicir, iso non o fan a maior parte dos directores de dobraxe en Galicia. Ti crees que iso é importante coñecer a lingua orixe para o director de dobraxe que está dirixindo esa obra ou non? Ou pódese facer igualmente? Poderíase facer igualmente, de feito. Quero dicir, na práctica faise, na práctica hai directores, porque claro, o nivel de coñecemento en inglés varía, hai xente que coñece máis, xente que coñece menos, pero agora xa hai, por exemplo, uns cantos directores que lles gusta ter o guión original para comprobarse, sobre todo cando hai cousas que non cadran, non? Cando hai cousas que non cadran, cando hai momentos que chirría o texto, é cando, entón, o que pasa é que ás veces, depende se coñecen ou non coñecen, pois teñen máis fortuna ou non en resolver o problema. Pero, home, o ideal sería que todos coñecésemos inglés e que todos soubésemos francés, alemán, etc., e japonés cando toca, non? Sería o ideal. Creo que é conveniente coñecer a lingua de... Creo que é conveniente. Tanto no axuste como en todo, desde logo que sí que é conveniente. Hola, mira, eu queria facer unha pregunta respecto aos xestos e o son, o sof, estas cousas todas que se poñen aquí non, pero en outros sitios sí. Sí. Por que aquí non e por que en outros sitios sí? Porque ali é máis importante, aquí non, e porque aquí non se divide en text, en fin. Bueno, porque nós somos así. No, bueno, eu creo hai un par de símbolos que hai algún compañero que sí que segue os símbolos de fora, hai un ou dous que sí que os seguen e fan ben, que ao mellor podemos chegar todos á convención de seguilos. Eu adoito empregar dous que son un de entrar antes e outro de seguir, porque ás veces entrando ya antes non se nota e podes meter o texto e ás veces podes falar un pouco máis que tampouco se vai notar. Esos son os dous que emprego e son os que máis empregan os demais. Eu creo que todos eses símbolos molestan visualmente. Creo que ese tipo de didascalias, de anotacións de espaldas, pero de espaldas xa vexo eu que é de espaldas, xa se ve, non hai ningún... Vese que é de espaldas. Ou sin boca, vese que non ten boca. Para que? Ou cando poñen risa, pero... Eu prefiro poñer adlib e xa está, e vai o xesto que en calcexa, non? E o adlib non é unha broma, porque eu teño de broma unha teoría que se chama a teoría do adlib, non? E que teño comprobado que un tipo que fai ben un adlib pode dobrar a Shakespeare, non? Pode interpretar a Shakespeare. E viceversa, que non fai ben un simple miserable adlib e humilde adlib, logo cando teña que dicir unha frase con sentido, non a vai dicir. É alucinante. Hai xente incluso que chega a cambiar un pequeno adlib e dices, Dios, que non dou, non... Porque os adlibs teñen intención, os xestos teñen determinada intención, non son gratis, están aí, teñen unha intención, significan, teñen a súa semántica. E ás veces a xente prefire cambialos e meterles un pouquiño de texto, dicir, bueno, vou dicir isto, en vez de facer este adlib, meto aquí este que, ou este como, porque me vai vir mellor metelo. O sea, que teñen a súa importancia. Eu creo que non habería ningún problema en meter esas notas, esas didascalias, pero tampouco creo que sexan relevantes para a dobraxe. Perdón? Quen divide? Eso divide a xente de produción con maior ou menor fortuna, segundo as convencións do convenio. Son 4 ou 5 liñas seguidas ou 9, me parece, se son alternas. E tamén hai cuestións de segundos, se pasan 10 segundos sin falar ou se son, pode ter unha duración de 20, non me acordo, 20 ou 30. Dicir, non, son os de produción os que... O ideal sería respetar as secuencias, as escenas, pero
produción non as adoita respetar porque lle interesa máis as empresas interesa máis cortar que respetar e ter máis takes respetando as escenas, non? Hola. En xeral, se pode ser, que carencias topa un director cando se topa con a traducción? Pois, xa sei que unhas estarán mellores que outras, pero en xeral son largas, son curtas, non ten sentido, non sei. Bueno, afortunadamente, hoxe en día hai moitos traductores e non atopamos esas carencias. Hai algunhas, sobre todo en algunha xente que ven de primeiras e tal, que ten, pois a mellor aparece con anglicismos de frecuencia, demasiadas pasivas, etc., non? Ou colocacións dos adxetivos, etc. Pero con persoas que xa levan uns anos, pois non adoita pasar iso. O que eu máis noto no caso dos medios de cohesión, non? Do texto. Unha cousa que noto moito é hai unha cohesión por repetición, non? E hai unha cousa en inglés que se chama elegant variation, que aos ingleses non lles importa repetir un mismo termo en varias veces se están referíndose á mesma cousa. Nos aquí en galego non nos gusta repetir o mesmo termo, por estilo cambiamos, non? E ás veces está ben cambiar, pero outras veces eu creo que hai que deixalo repetindo o termo porque é un efecto de cohesión ou porque é un efecto de retórico, a mellor é unha figura retórica de repetición e convén deixala, me explico? E noto eses tipos de cousiñas de cohesión. Por exemplo, pois sempre se quitan os pronomes, bueno, casi sempre se quitan os pronomes do inglés porque sobran, e é verdade, a maior parte das veces sobran, pero ás veces tamén teñen esa función de cohesión e tes que deixalos porque senón perdes o elemento ou tes que desfacer unha ambigüidade, tes unha anfiboloxía e dices que isto, e tes que, a veces, a pesar de que casi sempre hai nos que sacar porque tes aí a morfoloxía do verbo, ás veces telos que deixar para desfacer esas ambigüidades, non? Eu noto así cousiñas de cohesión, pero, bueno, que dicir, non hai nin castelanismos, nin, vamos, nin... Non, eu creo que as traduccións, por lo menos as que van chegando, teñen un nivel, creo que xa bastante alto. E salvo algunha, como dixen antes, non? A que falaba antes do can cara abaixo, del perro hacia abajo, pero esa, bueno, era un traductor novo e estaba, en fin, é difícil traducir e hai que ter... Pero en xeral eu estou contento cos traductores, o único problema son algunhas chatiñas de cohesión. Grazas. Mire, vostede antes dixo que os de produción son quen dividen en takes, non? A nos na clase mandanos dividir en takes para facer unha mellor traducción ou subtitulado. Entón, a división en takes non ten importancia ou na que fai o traductor, digo? Se despois veñen os de produción e fan eles a súa propia división. Hai sitios nos que se lle exixe ao traductor facer a división, que creo que lle chaman localización, non? Spotting ou localización. Hai sitios nos que se lle pide. E, bueno, e sobre todo no subtitulado, que son as marxes moito máis pequenas, non sei se 32 caracteres en 2 liñas, ou por aí. O máximo 42 liñas, 40 para cima. Quero dicir, sobre todo no subtitulado. Na dobraxe normalmente non se lle pide ao traductor que o faga. Normalmente fai a xente de produción. Pero sei que en algúns estudios, ou incluso eso sobre todo desde algunhas grandes produtoras, algunhas mellors, sí que fan eles a localización esa, o corte, que nos chamamos de corte, somos así. Vale, moitas gracias. Nada. Moi ben, pois se non hai máis preguntas, rematamos aquí a sesión de hoxe. Lembrade que mañá ata as 10:10, máis ou menos 10:15, pois
por mor da folga, pois non imos poder entrar, pero bueno, que estamos aquí e que, bueno, que non atoseguedes sobre todo aos pás, porque, bueno, que está no seu dereito.